A Mancomunidade de Barbanza Arousa pon en marcha Traslatio Experiencial. A digitalización é o principal eixo deste proxecto a través dunha plataforma turística intelixente. Conta cun investimento de máis de 2,5 millóns de euros de fondos europeos. Que tal, saudos? Este proxecto é un dos 5 únicos en toda España que resultaron beneficiarios dunha orde de axudas convocada polo Ministerio de Industria e Turismo para a modernización do destino. Vémolo dentro duns minutos, antes titulares. A Asociación Pro Saúde Mental Acreva estreará este ano nova sede. A entidade está a piques de comezar as obras do seu novo local situado en pleno centro de Noia. A Xunta leva investidos neste proxecto máis de 350.000 euros. Hoxe remataron en Vilagarcía os traballos de tala de 2 piñeiros de gran porte no Parque da Compostela. As árbores estaban en mal estado, afectados por un fungo. Dende Esquerda Unida acusan o executivo local de arboricidio impune. O convento de Santa Clara en Pontevedra continúa desvelando os seus segredos aos equipos que traballan na súa conservación. Os últimos achados son unhas pinturas murais do século XVI que os expertos consideran únicas en Galicia. A Deputación de Pontevedra xa adiantou que o obxectivo é conservalas para que sexan visitables. Hoxe é o Día Mundial contra o Cancro de Colon. Unha efeméride que dende a Asociación Española contra o Cancro quixeron aproveitar para concienciar da importancia dos cribados. Unha proba moi sinxela, din, que se pode realizar na casa, pero que pode mudar por completo o xeito de enfrontarse a enfermidade cun diagnóstico precoz. E o comercio vilagarcián botouse á rúa esta fin de semana. Máis dunha trintena de establecementos de zona aberta levaron os seus mellores produtos á Praza de Galicia grazas á iniciativa Mercar na Rúa. Aproveitando o bo tempo, centos de persoas achegáronse por ali para facer as súas compras. Con todo isto e moito máis comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E antes de nada imos cun suceso. Salvamento Marítimo mobilizou a Salvamar Regulus para remolcar un veleiro á Valga na ría de Muros e Noia. Ao parecer a embarcación de recreo sufría unha pequena avaría no seu motor, o que lle impedía chegar a porto. Foi remolcada ata o peirao de Muros. A tripulación desembarcou en perfecto estado máis alá do susto inicial. Pontevedra revisa o estado das súas pontes. A empresa xudicataria está a estudar o estado de mantemento destes elementos, tamén doutros catalogados como singulares dentro da cidade. En total, ao redor de 800, entre os que se inclúen noiros, muros de reforzo, pasos inferiores ou mastros de gran altura. É un estudio moi amplio e que ademais sirve para ter perfectamente documentado, non, todas esas estruturas que teñen que ver ou que poden significar un perigo público ou que poidan ter afectacións que hai que atallar o antes posible, para que non xenere ningún problema cidadán, obviamente. Hai que ver posibles defectos. Ahora estábamos vendo co alcalde asuntas de neopreno, bueno, porque é fundamental nas pontes ver que este en bo estado, porque son os que absorben as vibracións. Se era mal estado, esas vibracións producirían unha patoloxía. Entonces hai que ver o estado do formigón, porque despois de moitos anos sempre pode ter zonas oxidadas ou tal da ferralla que leva dentro para poder reparar. O contrato conta cun orzamento próximo aos 350.000 euros. Os traballos céntranse dende hoxe na revisión das pontes municipais, as 6 que cruzan o río Lérez e a pasarela peonil da Illa do Cobo. A inspección apóiase en voos de dron. Ademais, o traballo inclúe un levantamento topográfico 3D de alta resolución con integración de tecnoloxía láser escáner e fotogrametría terrestre e aérea. O obxectivo é facilitar aos técnicos a análise destas pontes para avaliar o seu estado e detectar ou anticiparse a posibles patoloxías. Toda a información recompilada sobre estas 800 estructuras cargarase nunha aplicación digital creada pola empresa para facilitar o seu manexo polos técnicos municipais.
E o convento de Santa Clara tamén en Pontevedra continúa desvelando os seus segredos o equipo que traballa na súa conservación. Os últimos achados son unhas pinturas murais do século XVI que os expertos consideran únicas en Galicia. Atopáronse no antigo refectorio do convento, o espazo que as monxas empregaban como comedor. Sería o único caso de pinturas murais localizadas neste tipo de espazos. A Deputación de Pontevedra xa adiantou que o obxectivo é conservalas para que sexan visitables. Os traballos de restauración no convento de Santa Clara continúan a deixar ao descuberto novos achados. Desta volta chaman a atención dos expertos 4 pinturas murais localizadas no refectorio, o espazo que as monxas empregaron no século XVI como comedor. Y tengo que decir en primer lugar que yo de lo que conozco en Galicia, le he dedicado mi tesis doctoral a la pintura mural gallega del siglo XVI, es el único caso en el que encontramos pintura mural en un antiguo refectorio. Estamos viendo en qué contextos se movían a nivel de las lecturas que se hacían aquí, las reflexiones que se hacían aquí, porque era un lugar para comer y beber. Até de agora as pinturas permanecerán cubertas pola capa de cal que cubría as paredes da estancia. Son 4 imaxes de corte relixioso do século XVI. Un Cristo xuiz como elemento central, unha representación de Santa Clara á esquerda, á dereita unha escena relacionada con San Francisco e ao lado desta un águia cun corazón vinculada a San Agustín. Y esa imagen es curiosísima porque remite a un libro muy raro, a un incunable, a un libro de finales del siglo XV, publicado en Basilea, en la ciudad de Basilea, en Suiza, en el que se recogían los sermones, es el volumen segundo de los sermones de San Agustín. Un libro rarísimo. A intención da Deputación de Pontevedra é avanzar na recuperación e conservación destas pinturas, tamén facelas visitables ao público. Los pontevedreses que vengan al nuevo edificio Santa Clara van a poder ver y disfrutar de estas obras de arte que se tienen que mantener, se tienen que proteger, y estábamos hablando y están preparando cuál va a ser la fórmula mejor para poder mantenerlas y, sobre todo, tienen que ser visitables. Xa no 2022, neste mesmo espazo do convento, se localizaran outras pinturas murais e mesmo inscricións, visibles a pesares da capa de cal que as cubría. Foran identificadas durante unha visita da Escola Superior de Restauración e Conservación de Bens Culturais de Galicia. Hoxe remataron en Vilagarcía os traballos de tala de 2 piñeiros de gran porte no Parque da Compostela. As árbores estaban en mal estado, afectadas por un fungo. Dada a súa idade, resultaba inviable aplicarlles ningún tratamento. Estes 2 exemplares estaban en seguimento dende hai 2 anos. Nestas tarefas de tala, parte da balaustrada que pecha o parque viuse afectada. Un dano inevitable, aseguran dende o Concello, debido ao gran volume das árbores. Dende Esquerda Unida aproveitan para denunciar o que consideran falta de transparencia do goberno local sobre a situación das árbores nos parques da cidade. Acusan o executivo de Alberto Varela de arboricidio impune. Segundo denuncian, o goberno local non lles facilita os informes sobre o estado das árbores que se talaron nos últimos anos na cidade, que, segundo din, contanse xa por centos. Máis cousas, unanimidade no pleno de Lousame para solicitar unha subvención nominativa á Deputación da Coruña para renovar o céspede do campo de fútbol de Cabanetán, unha actuación amplamente demandada especialmente polos clubes locais que empregan esta instalación. O acordo veu a raíz dunha moción presentada polo Partido Socialista que pedía que a actuación fose con cargo ao Plan Adicional 2025 da Deputación da Coruña, emendada logo polo BNG e apoiada polo PP, que abogaba mellor pola solicitude dunha subvención nominativa para este fin, polo elevado custo da obra. Este foi un dos asuntos principais dunha sesión plenaria na que tamén se aprobou outra moción conxunta polos 3 grupos que conforman a Corporación Municipal para organizar actividades de recoñecemento, posta en valor e homenaxe á figura do musicólogo Xosé López Calo, co gallo do 5º aniversario do seu falecemento.
E da política, Bernardo Fernández aspira a revalidar o seu cargo como secretario xeral do PSDG-PSOE na provincia da Coruña. Hoxe comeza o prazo de presentación de precandidaturas para as primarias que terán lugar o 27 de abril e a súa é a primeira presentada. Bernardo Fernández, que ocupa este posto na Secretaría Provincial dende o ano 2022, di presentarse á reelección co obxectivo de seguir fortalecendo o partido na provincia da Coruña de cara a preparar as vindeiras eleccións municipais e manter así o goberno da Deputación. Bueno, xe conmemórase o Día do Cancro de Colon e dende a Asociación Española contra o Cancro salientan a importancia de facer cribados para ter un diagnóstico precoz. Ampliamos logo da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Hoxe é o Día Mundial contra o Cancro de Colon, unha efeméride que dende a Asociación Española contra o Cancro quixeron aproveitar para concienciar da importancia dos cribados. Unha proba moi sinxela, din, que se pode realizar na casa, pero que pode mudar por completo o xeito de enfrontarse á enfermidade cun diagnóstico precoz. Que a detección precoz do cancro salva vidas é a mensaxe que non se cansan de repetir dende a Asociación Española contra o Cancro. Hoxe, Día Mundial contra o Cancro de Colon, puxeron o foco nesta patoloxía. O cancro de colon é un cancro que o que maior incidencia ten a nivel España. Por eso é tan importante realizar e participar nos programas de cribado de detección precoz. Se detectamos o cancro en estadios moi iniciales, podemos chegar a un 30-35% máis de supervivencia. Os voluntarios da asociación centraron o seu labor de divulgación no Programa Galego de Detección Precoz do Cancro colorectal, unha proba moi sinxela que se pode realizar na casa, pero que pode mudar por completo o xeito de enfrontarse á enfermidade cun diagnóstico temperán. Te llega una carta de tu centro de salud y un kit donde tú lo único que tienes que hacer es coger una pequeña muestra de heces y mandarla también a tu centro de salud. Contactan ellos contigo, tú no tienes que volver a hacer nada más. Que te dé positivo no implica que tú tengas cáncer de colon, ni muchísimo menos. Puedes tener cualquier pólipo, cualquier proceso totalmente benigno. ¿Qué pasa? Que sí que hay muchas veces que detrás de ese positivo tenemos que hacer una colonoscopia para comprobar si hay cáncer o no. Y si hay cáncer, pues lo que acaba de decir mi compañera, cogerlo lo más pronto posible para que el pronóstico sea mucho mejor. A participación no Programa Galego de Cribado no 2023 foi de menos dun 55%, 10 puntos por debaixo do 65% mínimo para que estas iniciativas se consideren eficaces. No 2024 diagnosticáronse 2.839 novos casos de cancro de colon en Galicia, situando como o tumor con maior incidencia na comunidade. Deles, 920 corresponden á provincia de Pontevedra. Estamos nosotros aquí para concienciar de que si no podemos pararlo, al menos detectarlo lo antes posible para tratarlo lo antes posible y que sea todo mejor realmente. Para mellorar estes datos, a Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra e os seus voluntarios saíron hoxe á rúa. Un deles foi Alfonso Suárez. El estreouse hai pouco na súa colaboración coa entidade, despois de coñecer moi de preto o impacto do cancro. Hay dos cosas muy importantes. Mi papá murió de cáncer de colon hace 10 años y cuando se enferma un familiar de cáncer, se enferma toda la familia. Y segundo, mi mamá fue voluntaria en Colombia, de la Liga Colombiana contra el Cáncer. Eso me llevó de una u otra forma a honrar la memoria de mis papás ya muertos. Dende a asociación marcan como obxectivo acadar os datos que xa se dan noutras comunidades, como País Vasco ou Navarra. Aquí as cifras de cribado sitúanse por riba do 70%. A directora xeral de Persoas con Discapacidade visitou esta mañá as instalacións da Creva en Noia. Begoña Abeijón interesouse polo proxecto de construción da nova sede no que a Xunta leva investido máis de 350.000 euros. A Asociación Pro Saúde Mental A Creva estreará nova sede este ano. A entidade está a piques de comezar as obras do novo local situado en pleno centro de Noia, o que agardan trasladarse nos próximos meses. Empezamos a traballar fai casi 30 anos, sempre tivemos a idea de que tiñamos que baixar para a vila. As persoas con enfermidade mental están aquí arriba, pero non é o sitio ideal para visibilizar o que é o noso colectivo. E entón, ahora estamos realmente contentos de haber iniciado un proxecto que levamos 20 anos pensando en él e que, contando cas axudas e a solidaridade das institucións, pensamos que en un plazo razonable, vamos a ver
que lle chamamos razonable. Isto de obras sabedes como empezamos, pero ao final como acabamos. Pero bueno, esperamos que en un plazo razonable este todo feito, non? A directora xeral de Persoas con Discapacidade, xunto co alcalde de Noia e a concelleira de Servizos Sociais, coñeceu os detalles deste proxecto na visita realizada esta mañá ao centro situado no polígono da Auga Levada. Queremos tamén coñecer esas novas instalacións que moi pronto estarán listas para seguir prestando máis e máis servizos para as persoas con algún tipo de enfermidade mental e, por suposto, van a contar e van a seguir contando co apoio da Xunta. Vimos de investir na última convocatoria do IRPF máis de 200.000 euros para poñer en marcha esas novas instalacións e agora, bueno, pois o que queremos é que se poña en marcha o antes posible e seguir mellorando os servizos da comarca. Consistirá nun centro ocupacional e unha pequena residencia nun local de 1.400 metros cadrados na céntrica Rúa Pontevedra. A remodelación que teñen previsto facer nun local adquirido recientemente por parte da entidade que vai a permitir ampliar eses servicios que ten unha ubicación no centro da vila da cual consideramos que se trata dun investimento importante, moi necesario e moi útil. O presidente da entidade aproveitou a presenza dos representantes locais e autonómicos para trasladarlle outras necesidades, principalmente relacionadas co servizo de transporte adaptado. Cambiamos asunto. Comercio local de Vilagarcía botouse á rúa esta fin de semana. Máis dunha trintena de establecementos de zona aberta levaron os seus mellores produtos á Praza de Galicia grazas á iniciativa Mercar na Rúa. Aproveitando o tempo, centos de persoas achegáronse a Tali nunha proposta que permite a todo tipo de establecementos achegarse un pouco máis á súa clientela e tamén darse a coñecer. A Praza de Galicia de Vilagarcía converteuse este sábado nun auténtico fervedoiro grazas á iniciativa Mercar na Rúa de zona aberta. Centos de persoas achegáronse ata esta proposta que botou á rúa algúns dos mellores produtos dos establecementos asociados ao colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade. Un balance moi positivo porque a verdade é que o tempo nos acompañou moitísimo. De feito, bueno, tuvemos que suspender a semana pasada para facelo esta e creo que foi unha decisión moi acertada porque, bueno, houve moitísima xente e as ventas foron tamén moi importantes, a verdade é que estuvo moi ben. No Mercar na Rúa participaron 34 establecementos, unha moi boa oportunidade para eles para achegarse á súa clientela e darse a coñecer un chisco máis. Fomos 34 establecementos e, bueno, un pouco variedade de todo, moblerías, tendas de roupa, incluso alimentación, que é algo máis novedoso neste caso. Bueno, penso que a xente non vai concretamente a escoller algún produto, sino que, bueno, pues pasea o que atope, non é que se dedique exclusivamente a buscar unha cousa, sino que un día penso que máis de mirar e atopar algo que realmente queres. E ao ser en plena rúa explican dende zona aberta un perfil de público do máis variado, salientan que tamén se achegou moita xente doutros municipios. Tamén nos chamou a atención a xente de fora, que había moitísima xente de fora, bueno, que eso tamén é importante, quero dicir, non só que veña xente de Vilagarcía, sino que tamén se acheguen xente de outras localidades, incluso de a frente da ría, que tamén é un público que, bueno, que queremos recuperar porque é importante para nós. Esta nova iniciativa de zona aberta coincidiu coa entrega do premio da campaña deste ano do Día do Pai, que puxo en xogo unha noite nun hotel de luxo. Nos pareceu, pues, bueno, moi interesante porque xa levamos dúas campañas completamente diferentes, porque levamos a campaña anterior que foi un perfil de xente moi xoven, e esta vez, pues, bueno, xa alguén máis maior, co que nos estamos decatando que, bueno, que estamos volvendo a recuperar clientela de edades diferentes. E no colectivo traballan xa noutra das campañas máis importantes do ano, a do Día da Nai. Casi máis importante que o Día do Pai, porque, bueno, o Día do Pai non caer en festivo sempre limita un pouco as compras, non? E sobre todo tamén ahora que temos hostelería, pues, bueno, non é mesmo que fora festivo que non que fora un día da semana normal. O Pazo do Martelo, en Rianxo, colleu esta mañá a presentación do proxecto Traslácteo Experiencial, promovido pola Mancomunidade Barbanza-Arousa, cun investimento de 2,6 millóns de euros. Ten por obxecto a digitalización do destino a través da ruta Mar de Arousa e Ulla.
A xénese dos camiños xacobeos reside na ruta marítima do Mar de Arousa e do río Ulla, que recrea traslatio dos restos do apóstolo Santiago. Co obxectivo de poñer en valor a altura do resto das rutas xa consolidadas, a Mancomunidade Barbanza-Arousa puxo en marcha o proxecto Traslatio Experiencial. Conta cun investimento de máis de 2,5 millóns de euros de fondos europeos e pode presumir de ser un dos únicos 5 proxectos de toda España que resultaron beneficiarios dunha orde de axudas convocada polo Ministerio de Turismo para a modernización do destino. A Mancomunidade combina unha tradición tan vencellada a Galicia como as rutas xacobeas coa digitalización. Exemplo de como podemos innovar tradición incorporando a ela as novas tecnoloxías, sen perder nunca de vista as nosas fortalezas, porque as temos unha serie de recursos turísticos que, integrándoos nesta nova oferta, constituyen e abranguen unha máis moderna e proveitosa oferta ao tempo que son respetuosos co territorio. A digitalización é o eixo principal deste proxecto a través dunha plataforma turística intelixente que posibilita aportar información ao turista, pero tamén recibila en forma de datos, que permiten coñecer mellor o perfil do visitante para un deseño máis axeitado das estrategias turísticas. Mellorar a experiencia do visitante buscando que esta sexa máis personalizada con tecnoloxías como web, aplicacións, tótems e pantallas informativas que aporten información actualizada en cada momento, como antes sinalaba Fátima. Promover a sustentabilidade, optimizando o uso dos recursos e reducindo o seu impacto ambiental. Impulsar a competitividade do destino anticipándonos ás demandas e preferencias dos turistas, mediante o coñecemento que nos aporta a plataforma que puxemos en marcha. Os datos que recollemos das cámaras, das famosas cámaras, e de todos os dispositivos informativos serviránnos para deseñar mellor as nosas estrategias. Outro dos principais obxectivos do proxecto é conectar os recursos do territorio coa ruta xacobea, de xeito que se incremente a pegada económica nos 22 concellos polos que transcorre, contribuindo tamén á desestacionalización do turismo. Necesitamos que as persoas que realicen este camiño cando chegan aos portos, cando chegan aos náuticos, poidan disfrutar do resto das vilas, non soamente que a pegada económica quede soamente na parte do náutico, senón que se poida reestruturar en todas as vilas, porque ademais temos a gran sorte de que temos uns náuticos que están pegados a cada unha das nosas vilas, co cal é moi sinxelo que un peregrino, un visitante, poida visitar outros recursos. Saiban tamén que os pilotos Pepe Barrio e María Barrio póñense á cabeza do Campeonato de España Inclusivo de Motonáutica Grupo da Vila tras a primeira das probas celebrada esta pasada fin de semana nas instalacións do Real Club Náutico de Portosín. Na proba participaron 13 equipos chegados dende diferentes clubes de toda Galicia. Rematada a primeira das xornadas do Campeonato de España Inclusivo de Motonáutica Grupo da Vila desta fin de semana, celebrado en augas da ría de Muros e Noia, os pilotos locais Pepe Barrio e María Barrio comandan a clasificación xeral, tanto do Campeonato Nacional como do Autonómico. A cita organizada polas dúas federacións de motonáutica, a galega e a española, contou coa participación duns 13 equipos. O Campeonato Inclusivo de Motonáutica Grupo da Vila conta cun circuito composto por un total de 6 probas. Esta primeira de Portosín, xunto coa de Outes e Vigo, son valedoiras tamén para o Campeonato de España da especialidade. A próxima cita do calendario será tamén na ría de Muros Noia, neste caso en Outes, nas inmediacións do Porto do Freixo, o vindeiro sábado 5 de abril. Hoy hemos empezado con la primera prueba del Campeonato Gallego Inclusivo y Campeonato de España, patrocinado por el Grupo da Vila, y hemos empezado en Portosín. La siguiente prueba será en Outes la próxima semana. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.